así. Tamén afirman que a intención de voto dos veciños e veciñas da Pobra que queren o cambio diríxese cara ao BNG Asambleas Abertas, porque somos a única alternativa de goberno na Pobra do Caramiñal. Coa mesma intensidade, cercanía e honradez da nosa trayectoria dos anos pasados. O programa de goberno, o contrato do BNG Asambleas Abertas coa xente da Pobra é realista e transformará o noso concello. Leválo adiante é posible co apoio maioritario dos nosos veciños e veciñas. O BNG Asambleas Abertas non vai participar en experimentos. Traballamos para ter unha maioría suficiente que nos permita gobernar en solitario. E a día de hoxe é posible se concentramos o voto en BNG Asambleas Abertas. Por lo tanto, o 24 de maio, vota BNG, adiante co BNG, adiante ca Pobra.